Nuski, encantadísima de estar neste recanto de Miño Oriental, pero sobre todo encantadísima de estar aquí contigo. Pois nada, eu estou encantada de que estades aquí conmigo, que un pedaciño do meu corazón pertenece a esta vila chamada Ponteareas. Moitas ganas, moita ilusión e sobre todo esperando que a xente pois se sente orgullosa de decir, caramba, pois mira esta rapaza que ben o fai. Así que vamos a elo. Continuemos con este tour que eu sei que contigo vai ser unha festa. Seguriño, a modo. Nuski é unha persoa super alegre, super positiva, extrovertida. Eu teño unha frase nesta vida que permíteme restarlle tempo á vida sumando momentos. Se hai un sarao, aí estoy. Oh yeah. Cales son os teus artistas de referencia? A modo. El amor de mi vida sería Mar Anthony. A mí si Mar Anthony me hace morro aquí, o sea... Lánzalle aí unha mensaxe a Marc Anthony, que lle dirías se nos estivas? A ver, pichurriga, atiende un momento. Aún non me has conocido, pero a ti gustan as mulleres como a eu, con curvas. Mira pa aquí, non hai máis curvas que nesta rotonda. Ti sí que és unha muller divertida, alegre. Chámame. Eu son a muller que estabas buscando toda a vida. E se ti queres Mar Anthony, ven a Luar, non veñas con seguro ni nada, xa me fago cargo eu de ti. Ai, a modo. Ai. E que significa a música para ti? Pois para min a música é refuxio, porque son unha persoa que sempre estou alegre, a xente pensa que todo é perfecto, pero a veces teño momentos de baixón e refuxome moito na música, choro eu misma, grítome eu misma, me digo cosas feas eu misma, pero cúrome e con a música consigo transmitir moitas veces o que eu non sou capaz de dicir. Moitísimas gracias por seguir o Luar, por seguir Recantos, queremos moito, ui, que te rompo isto, e nada, non faltedes o venres, dar moito pique-piques e pico-pocos. Os quero!